Viaxas nun autobús urbano, non levas o cinto posto, vas baixar na seguinte parada, pero, de repente, diante do teu transporte seguro, un coche fai unha manobra perigosa. Para evitar o choque, o conductor ou conductora do autobús dá un volantazo, ti saes despedido, faste dano, incluso pola magnitude dos golpes finalmente faleces. Todo por non usar un cinto. Por isto propoñemos Idelca, para evitar vítimas innecesarias. Este proxecto basease en dous sistemas. No primeiro usas un panel LCD para avisar o pasaxeiro do seu fallo e un LED vermello con esta mesma función, pero máis rechamante. No sistema 2, outro panel LCD avisa o conductor deste fallo e o altofalante se comunica co pasaxeiro de forma auditiva, facendo máis inclusivo este sistema. No noso modelo, cando o pasaxeiro senta, fai activar os botóns 1 e 2. Se non pon o cinto, activa o LCD do pasaxeiro, o LED e o altofalante. A súa vez, o LCD do conductor amosa o número de pasaxeiros que teñen o cento sen abrochar. Ao recibir esta mensaxe, o pasaxeiro decide abrocharse, pero que se apaga o LED e o altofalante, a vez que unha mensaxe reconfortante aparece no seu LCD. Ao mesmo tempo, no LCD do conductor elimínase unha persoa sen poñer o cinto.